Se buscan produtos frescos, saudables e de calidade, as prazas de abastos son os lugares idóneos para mercalos. E se ademais queren saber como elaboralos, na praza de Vilagarcía poderán coñecer como cociñar diferentes pratos. Isto será posible grazas á segunda volta, unhas xornadas de cociña que buscan promocionar a economía circular e a cociña económica e saudable. Comenzamos con estas xornadas formativas de cociña de aproveitamento e de hábitos saudables. Creemos que é hacia onde temos que ir na parte de dinamización da praza, pero tamén na parte desa estrategia de sostenibilidade, de produto de cercanía, de produto do local e de favorecer ese tipo de mercado. Cada dous xoves, o cociñeiro Xonqui Ameixeiras estará ás 11:30 da mañá na praza de abastos de Vilagarcía elaborando diferentes pratos con produtos do propio mercado. E intentaremos facer, pois, todos os xoves, un prato co mínimo traballo posible, moi adaptado a todas as casas, a todos os petos, tirar para diante con esa comida que nos van alimentando os nosos nais, as nosas avoas durante séculos, e que agora hai que mirar a parte positiva de todo. E resulta que este COVID demostrounos que hai que ter máis lévedo nas estanterías porque volvemos a facer pan, volvemos a este tipo de produtos, este tipo de cociña, non? Cociña de aproveitamento. As xornadas buscan poñer en valor os produtos da praza e dinamizala, unha iniciativa moi valorada polos propios praceiros. Esperamos seguramente que axudará a promocionar os produtos de calidade e a variedade que contamos aquí no mercado, e posto nas mans daqui de Xaquín seguramente saldrá algo formidable, sin ningún xénero de dúda. Segunda volta terá lugar 2 xoves cada mes ata final de ano. A actividade desenvolverase no primeiro andar da praza de abastos e a entrada será gratuita.